Estas son as novas e flamantes instalacións da Protectora de Animais de Foz. Atrás queda o amoreamento e falta de recursos cos que tivo que lidiar a Asociación Asistencial de Protección de Animais de Foz durante anos, a encargada do cuidado dos animais abandonados da localidade de Mariñán. Estamos mudándonos todavía, entonces pues faltan moitos detalliños. Claro, en comparación coas instalacións que había anteriormente, pues claro, estas moito mellor, temos de todo, temos sala de curas, temos caniles que non entran a auga, nos cales eles poden estar secos. Tamén, sobre todo, que eles teñen bastante máis libertad, bueno, xa se ve, pues, o terreno que hai, entonces, pues, eso a eles pues, facilita moito a vida, poder ulir, poder correr, para nós é un gran alivio, porque nos facilita tamén os turnos a nosotros. O refuxio atópase nunha finca de 2.500 metros, onde o edificio ocupa case 300, cunha capacidade para 40 animais. Polo momento, a Ixa é a única residente habitual das instalacións. Outros 40 animais tutelados pola asociación atópanse en casas de acollida. Son acollidas temporales, pode ser que nun futuro ou nun futuro cercano teñan que volver ás instalacións, entón sí que é verdad que necesitamos o sitio para eles. A construción das instalacións foi froito dun convenio de colaboración entre a Deputación Provincial e o Concello de Foz. A Deputación dispuxo 80.000 euros, unha cantidade moi importante, o Concello 36.000, despois completouse o mobiliario con aportación municipal e tamén o acondicionamento da parcela, pero hai que agradecer á Diputación pois ese financiamento, podemos disfrutar agora deste edificio. Eran moi necesarios, non? Do sitio do que viñan, pois non podía ser nin por elas nin por os animais, non? Que coidan. O Concello de Foz consignará unha subvención para que a protectora poida continuar co seu traballo e axudar a mellorar a calidade de vida destes animais. Xogar con ela